madastra e padastro. Non digas madastra nin padastro. Non digas madastra nin padra. Imos aprender como son en galego as familias en que un dos membros da parella ten un ou varios fillos da unión anterior. Este é Antón. Os seus pais divorciáronse e agora cada un deles ten unha nova parella. A nova parella do pai de Antón é a súa madrasta e a nova parella da nai é o seu padrastro. Si, madrasta e padrastro. A Academia non recomenda o uso de madrastra e padrastro e considera incorrectas as formas madastra e padastro. As palabras madrasta e As palabras madrasta e padrasto poden ter unha connotación negativa. Todos recordamos a madrasta de Cincenta ou Cincenta. E máis, en galego padrasto ata pode significar ser un mal pai. E padrasto é tamén esa ferida que che sae nos dedos das mans e que ten unha chea de sinónimos en galego. No próximo capítulo contoche máis. Sígocho eu.